Mira, nena, podes comer isto? Sí, sí que podo. Eso sí que podo. Ah. Mira, manchita aquí. Ay, qué pena, que somos para un trapo, no te preocupes. Hola, buenos días, cariño mío. Riquiño. Veña, que tal? Todo ben pola guardia? Sí. Vale, me alegro. Vale, xa sabes que te imos preguntar polo mes do orgullo. Sí. Entón, sobre todo o tema de como saiu do armario o teu fillo. Anos máis tarde, pensas que igual? Penso que evolucionou algo, pero non o suficiente. Penso que hai moito tabú. E penso que sempre se pensa na xente que dirán. Sinceramente, eu vou falar hacia meu fillo e que emeta todos, tanto lesbianas como gays, porque todos son iguales, pero sinceramente non me gustaría estar na piel deles. Quero dicir que o pasa mal, porque non saben como enfrentarse cando son máis pequenos. Estando na época da escola, os educadores como non miran o que está pasando cando hai un crío que non é casi normal con os outros, que sempre lle estaba metendo culpas, pero non era só a culpa. De estudiante, estando no instituto en Tomiño, creo que o pasou bastante mal. Cando el quixo marchar para a Universidade de Santiago, eu aceiteino porque era a elección del. Pero o que máis me arrepinto é de que el non me houbera dito antes o que lle estaba pasando, porque eu como nai que debíamos de darnos máis conta, nunca me din conta que meu fillo era gay. Non son gay, Bueno, o que eu seas. son maricón. Bueno, eres maricón, vale, pero así é máis delicado para No, que... a mí non me hace falta que sea delicado. Bueno, E que pensaches de Óscar cando cho dixo? creo que da familia fun a que dixen unha contestación que non era vin de dicir, e agora el sabe cal foi o que lle dixen. Se quere ya podo dicir. A reacción miña foi que tiña que ir ao psicólogo, non, Óscar? Sí? Para min foi un impacto, porque non me miraba a vir, pero eu lle dixen que lle tiña que dicir ante todo ao seu pai. Non nos rimos un pouco, Bueno. A que sí? Que che dixen? Dixenche, non lle digas de noite a tarde porque lle pode dar un jamacuco. Dillo na hora da siesta cando se levante da cama, sí ou non? Para min foi emocionante, porque este chamou a irmá maior, non? Ao baño creo que era o confesionario de todos. Entonces, dixo yo. E a reacción do meu fillo maior, que foi? Que che dixo? Ben. Agarrouse a él, abrazouse, verdad que sí? E iso foi unha liberación. A pena máis grande que meu fillo non o hubiera dito antes, de verdad. Cando era máis pequeno, cando estaba encerrado na habitación. Eu non teño esa perspectiva. Eu penso que sí. Non, eu creo que era moi reservado para el. A xente en general, eu en particular, sí que necesitei salir do armario, pero hai moita xente que non necesita salir do armario. Eu sí que necesitaba salir porque me sentía un farsante todo o tempo. Entonces sí que o necesitaba. Pero eu non o podía decir antes porque non estaba preparado e porque a min tamén me custou entender o que me pasaba, porque eu non tiña nadie referente ao meu arredor para saber. Eu sabía que ser maricón era malo, porque me chamaron antes de saber o que era, desde cando era pequeno. De feito, acórdome cando era pequeno que che preguntara a mamá que é ser maricón. Ti non te acordas, pero eu sí. Eu sabía que algo raro pasaba, pero custoume moito darme de conta desde que empecé a ter un malestar que non sabía o que era, hasta darme de conta de que, bueno, o que me pasaba non era nada malo. No. Que era maricón e xa está. Está. O que pasa que cantos hai que non o dice. Pois o que pasa é que iso é cuestión de cada persona. O problema aí a veces é as persoas que barres polo camiño, porque, bueno, aquí onde vivimos hai moita xente casada. Sí.
que vive doble vida. Claro. Eu tampouco creo que Penso eso sea que- xusto nin para esa persona, nin para a persona Eu penso que se está están con el. vivindo nun continuo inferno. Non están liberados tampouco, porque eu non sei como son capaces de vivir así unha vida. Bueno, eu pensei que me Non iba a son levar a capaces. tumba. Eu pensei que me iba a levar a tumba. Pensei que non lle iba a decir a nadie. Por que non, Pensei neno? que me iba a casar, ter fillos e non dicirlle a Ai, nadie. mira. Porque era o que había para min. Pois mire, podo eu facerlle unha pregunta ao meu fillo? Sí. Mira, referente... Que era o que máis preocupaba a ti? A familia en concreto ou solo o que estamos aquí no núcleo da familia na casa? Pois a depende. reacción. A ver, pois cando era máis novo preocupábame todo, porque a familia está feita dunha maneira, a xente pensa que eres dunha maneira. A min tampouco me gusta incomodar a outras persoas, aínda que eu non teño por que incomodar a nadie, pero eu dicir que son maricón, pois o mellor hai moitos homes que vanme mirar como que parece que eu voume balanzar a eles. Bueno. Entón, pero esa cousa, eu, claro, tiña medo diso. Despois estaba máis preocupado polo núcleo familiar, claro, porque aquí vivimos no rural, bueno, eu xa sabía que, por exemplo, na tua vida, a ti o que a xente dixo fixoche moito mal. Sí, pero foron outros tempos. É que a Non min, me a que a gusta. xente me critique dame igual, o problema para min non é eso, o problema é cando despois che vai ser máis difícil buscar un traballo, Iso ou te sí. aíslan. Sí. Entón, crees que as familias e a sociedade está máis preparada agora? Eu penso que debía de estar, pero ainda non está, Eu penso que ainda non, porque depende de ti como seas criada. Hai familias que son moi radicales, quer decir, non sei, Depende da familia. Entón. depende da familia. Eu penso Mira, que sí. E crees que esta situación se vive mellor no rural? Home, eu polo que miro, aquí hai moitos vivindo no rural. Moitos, En todas partes, mamá. pero moitos. Eu conozcos. Pero crees que é máis fácil no rural? Eu penso que sí. Eu penso que sí. Xa non hai tanto cotilla. Ademais morreu moita xente. Eu como nai que son, a única reacción que tuve como fillo foi esa. Foi que se me caíron a venda dos ollos. No, como che caera un Non, a venda dos xarro ollos, de agua fría. porque de verdad non é para despois recapacitei. En realidad eu miraba para o meu fillo non había cambiado. Era a mesma persona. Como te sentiches con todo eso? Ou veras agradecido máis apoio para axudarlle a él e tamén para leválo ti mellor? Pois eu nese aspecto sentime impotente, porque nunca había pasado isto na miña familia e non sabía como reaccionar. E a angustia máis grande para min era mirar ao meu fillo como se estivera vivindo dentro dunha burbuja que, quero dicir, que non sentía o mellor o apoio que ele necesitaba, entendes? Pero me arrepinto moito por haberlle dito iso. Penso que se fora hoxe en día non o hubiera dito. E agradecerías haberte tido máis apoio de persoas que te axudaran nisto para que Que axudaran ao no, a mí no. Que axudaran a él. No ámbito da educación, penso que debe de haber xente que estea apoiando a estes seres humanos, porque son seres humanos como nós todos, porque viven nun continua guerra interior. No. Espera. Non é interior, se te digo agora, é exterior. Primeiro, guerra interior. Bueno, sí, un pouco. E despois é cando querendes botar para fora. Mira. Sí, mira. Cambiou a túa imaxe que tiñas do colectivo inteiro ou que te supón ter un fillo marica a ti? Cambiou. Para min cambiou. Aceiteino tal como é. Mira, eu aceiteino tal como era despois, claro. Tes un mínimo de programar a mollera. De momento ten unha parexa maravillosa, que para min é como se fora meu fillo. E se hai algún que non lle guste a maneira de ser de meu fillo, me dá igual.
me la suda, me la rebala, non me importa, non me interesa. Me interesa el e os demais, nada máis. Sí, que... Bueno, entón dixoche eu... Albert, dime porque- ti, suma la nai contigo? No, Ah. eu quería decirche que ti, pois naquel momento, que eu non mo... naquel momento tomei no a mal, porque necesitaba un apoio, porque cando eres máis pequeno necesitas un acompañamento, tomei no a mal, pero fixechelo como puideches, eu creo que sería importante que desa experiencia sacáramos todas que fai falta un acompañamento para as familias, para poder levarlo millor, para Sí. sentirse apoyadas as familias, porque non é só para min ser tía nai nun sitio rural ou a miña familia nun sitio rural é complicado para todo o mundo. Porque ti non queres que a mí me deixen de lado, pero No. se a ti te deixan de lado, e se che veñen con historias de teu fillo isto, teu fillo outro, tampouco che gustaría. No. Entón, nada, quería agradecerche que fixeras esta entrevista Nada. e que, nada, que te quero moito. Aquí estou. Es Como unha Nike. maravilla, dame un abracín. Ai, meu amor. Ai, meu tesoro. Gracias, cariño mío. A ti. De verdad, sí. E que está detrás da cámara tamén.